Moi boas tardes, benvidos a unha nova xornada da primeira estatal que enfrentará aquí no Vila de Noia ao Calvo Xiria e Carnes do Ribeiro. Hoxe, en vez da compañía de David, teño o placer de ter aquí ao meu carón o Edil, Iván Andrade. Que tal, Iván? Moi boas tardes, Pablo. Pois aquí estamos outra xornada máis a disfrutar dun partido do Calvo Xiria, neste caso fronte ao Carnes do Ribeiro. Creo que é de recibo, antes de comezar, mandarlle unha fortísima aperta a Diego Vega e a súa familia, que está pasando uns momentos complicados. Pois desde aquí, no nome do clube, de todas as escolas balonmán Xiria, pois mandarlle unha forte aperta. Si, hoxe que Edu é unha das... xunto con Edu, Diego Vega, é unha das numerosas baixas no día de hoxe. O partido, pois, con moitas baixas. Está, pois, Diego Vega, bueno, as que de longa duración, como son Edu, Fran. Veremos como está Carlos, Jorge tamén anda así e tal, falta Chimpo. A ver como afronta este partido entre un Carlos do Ribeiro que se xoga moitísimo. Non está nunha boa dinámica de vitorias, de puntos. Por abaixo está se acercando Galdar, que fai 15 días gañou aquí, a semana pasada volviu a gañar. Hoxe que se xoga moitísimo. Tamén que conta con baixas importantes. Iba a dicir, un equipo, Carnes do Ribeiro, que tamén ten baixas importantes. Eu creo que de recibo mencionar a Celso, un xogador que de moita garra, de moita forza, que sempre nos pon problemas. Un xogador importantísimo, que incluso o ano pasado chegou a xogar con la Lin, a segunda volta con la Lin, en División de Norbe. Bueno, primeiro 7 metros para Jacobo. Primeiro gol, chegou a tocar Darío, que sai titular. O primeiro gol de Jacobo, máximo goleador de primeira. Tamén por problemas físicos de Antonio. O equipo está en moi baixo de efectivos. Falábamos por mañán para o café que se nos convocaba a Dubra, tía máis a min. Pois o mellor ainda tiñamos algúns minutos. Pero a verdade que como este ano o tema das baixas, o tema dos problemas físicos, personais, o tema do Covid tamén. Está sendo un ano moi complicado para Dubra, por tema das convocatorias, por tema de como xogar. A verdade que... Pois hai que ter en conta tamén a convocatoria do Campeonato de España de Seleccións, que vai 3 juvenis do Calvo Xiria. Sobre todo Julián, que estaba tendo importancia, Martín, que xogou a semana pasada, e ademais o porteiro Mateo, que aínda que non me convocado, está entrenando. Ose tiña posibilidade de vir polos problemas físicos de Antonio, ¿no? Entonces, bueno, a ver como se plantea o tema Ose. Dos equipos, un equipo moi necesitado e outro equipo como Calvo Xiria, que tamén está necesitado despois de 2 derrotas seguidas. Sí, sobre todo eso de volver para afrontar anímicamente o durísimo partido que temos na vindeira xornada dentro de 15 días en la Lin. Sí, seguro. Sobre todo vai ser para romper esa dinámica mala que estamos que vimos o tema das derrotas. A parada de Darío. Ataca aí Diego, sale Gabriel por fora. Mario, continuidade. Vemos aí un contraataque algo raro. Vemos a Manu Méndez correndo a línea na segunda oleada, que foi o autor do empate a un no marcador no anterior ataque. Vemos a Gabriel no extremo esquerdo. Está Carlos aquí no extremo dereito. A verdad que ten que facer moitos números Dubra para colocar os xogadores. Vemos no banco a xogadores con problemas, a Jorge Bouzas, que está claro que non vai a xogar, a Alex Gómez, que tamén ten problemas. Bueno, vemos incluso xogadores no banquillo que probable que non xoguen. Lanzamento de David, que se foi ao pau. David, que se ocupa ahora desa zona central defensiva. Ao non estar Jorge, Carlos vai seguramente a dosificalo para que poida atacar debido aos problemas físicos. Pero vemos que, claro, que estamos acostumados a ese 6-0,
debido ás baixas, pois decide con ese 5-1, con avanzado con Mario. E ataca aí Uca Mariñán no Carne do Ribeiro, David Costa. Outro clásico da primeira. Sí, sobre todo moitos anos en Seis do Nadal, perdón. E agora nos últimos anos aí en Carne do Ribeiro. Boa continuidade, pero fallou na definición Jacobo, intentou unha basanía sobre Darío. Corta este lanzamento de David fora. Precipitouse un pouco, creo eu, fora de sitio. Moi alonxado. O balón tamén vai fora por parte de Nicolás. Siga que move rápido con Mario, David. El novo erro de lanzamento, ahora foi parado por Ángel. Manu que ven rápidamente a liña de 6 metros. Creo que vamos sí, a ter a ter vacilo mañá pola mañá, sí. Pablo. Pero bueno, está como unha moto, vai aguantar tanto de arriba a baixo, aunque sea 2 partidos. Pero claro, non quere facer o cambio dubra no contragol, ou no contragolpe tamén, na segunda oleada. E daquela de aí que, claro, con... Manu se teña que vir pé, este caso de Nicolás. Mira, aí está. Mario, Manu, que anota o 2-1. Segundo gol do capitán, que pon por diante ao Calvo Xiria. Como comentaba, que claro, non quere facer ese cambio, pero claro, ten 3 primeiras líneas, 4 incluso. Para subir, sube Gabriel ao extremo e vai Manu ao pivote. Gol de David Costa. No Camariñán, David. Empate a 2 do marcador, o ritmo a verdade que é bastante alto, están os dous equipos correndo, sacando rápido de centro. E a verdade que estamos tendo un inicio de partido pois con un ritmo moi alto. Desdobla Carlos ao pivote. Penetración de David. Que se non é o tercer lanzamento ou cuarto fallado por David consecutivo, pero ben xogado, ahora continuidade. Ben ganado por Diego. Encontrou, moita facilidade de entrada na liña de defensa. Tirou abaixo pero co bote, saiu por enriba do longueiro. Como se soe dicir, atopou un etíope. Sí, hai que cambiar aí un parque. Apare como tira a modo. Continuidade ahora do Carnes do Ribeiro. Manda desdoblar Jacobo. Aviso de pasivo. Que quedará anulado ahora tras o cartón de Mario Cancela. Volta a empezar este ataque de Carnes do Ribeiro. Boa defensa aí de Gabriel. Boa defensa de Gabriel. Mario que corre. Boa penetración de Mario Cancela de gol. 3-2 para o Calvo Xiria. Boa transición aí con, pois mira, con un bo bloqueo de Manu entre 1 e 2 que permitiu pois que non chegara ese defensor á axuda e puido anotar aí Mario con ese lanzamento para o largo. Volvemos a poñernos por diante, 3-2. Novo ataque do Carnes do Ribeiro. Boa acción de David Costa. Defensa de Gabriel, creo que non axuda. Chegou un bon. A verdade que David fixo esa finta de xiro. Foise de David, pero a axuda de Gabriel chegou tarde e provocou ese 7 metros que vai a Jacobo de novo. E volve a anotar o máximo goleador da liga. Sí, señor. É unha media casi creo que de 9 goles por partido. É curioso vendo os datos de Carnes do Ribeiro, mas sobre todo o equipo que ten, ese equipo corrioso, que faise raro ver o equipo así tan abaixo na clasificación. Sí, pero a veces son partidos porque se van por la mínima. Sí, algúns resultados que vin, é verdade que tamén como entres nunha dinámica mala, al final non se sale nada. Se non me equivoco, creo que teña un menos 20 de goles a favor, que tampouco para ser para estar ante penúltimo non é unha diferencia moi grande. Eso di moito dos resultados axustados que está tendo.
un equipo con veteranía, con xogadores moi coñecidos. Sobre todo na casa é un equipo moi complicado, que apreta. A mí faiseme moi raros. Si é verdade que levan 3 meses, creo que é sen Celso, eso tamén entran en xogo as baixas, a mala racha que parece unha mala dinámica, efectivamente, no, eso xa é difícil levantarse. É complicado sair, e basta acercando aí abaixo, ostras, nota presión. Gol de David. Por fin, primer gol de David. Que avisan ahora os colexiados para que non pase polo centro. Primer gol de David neste encontro, que pon o 5-4 no marcador, a piques de chegar ao minuto 10. De novo ataque para Carlos Ribeiro, que está intentando imprimir un ritmo moi alto, sacando rápido de centro, correndo contra golpe. Veremos a ver ambos os conxuntos como chegan ao final. Mal pase, roubo de Manu, sae rápido Calvo Siria. Eso aquí ao extremo Carlos, e anota Carlos. Boa continuidade. O sei que Carlos ten que ser un xogador importante ante a ausencia de extremos totalmente. Está xogando ao lado contrario ao que está acostumado. Pero bueno, ahora chegoulle ben o balón con moito ángulo. Tivo tempo e espazo para pensar ben ese disparo. Máxima ventaxe no marcador, 6-4. Nova perda, no, casi. Qué mala sorte, pero boa parada de Darío. Qué parada de Darío. Sí, falta en ataque clara de Mario. Falta en ataque de Mario. Ben sacada aí por Mario Fernández. Unha pena que estaba Gabriel, creo que só no extremo. Pero gran parada anteriormente de Darío, que a defensa escapara porque pensaba que se recuperaba o balón e quedou só o pivote, pero foi capaz de ter ese balón Darío. De novo ataque para Carlos do Ribeiro. Que ben David, leva con esa finta de xiro sacando moitas cousas positivo, antes sacando un penalti, ahora anotando. Verdad que tanto Jacobo como David están levando peso, se non me equivoco, levan a totalidade dos goles de Carlos do Ribeiro, sí. 6-5 no marcador. Xoga aí Diego Antelo, sabe por fora Carlos Varela. A pique de roubar Jacobo Soto. Dice aí que recibe o golpe franco de David Costa. Que recibe o cartón amarelo. Sae Carlos por fora, cae esa permuta. Boa defensa de David. Boa penetración, clásica penetración do capitán. Para volver a ponerse en máis 2. De novo ataque para o Carlos do Ribeiro para poder acercarse outra vez a un gol no marcador. Xoga Nicolás con Jacobo, ahora David. A pesar do contacto deixan seguir os colexiados. A piques de facer dobles David. Creo que Carlos do Ribeiro reclama dobles. Creo que con razón. Creo que con bastante razón. Creo que sí, o bote escapouse a David. Por aí hai un movimento dubidoso. O balón escapouse no bote, non controlou, foise un pouco alto. Tamén sí que foron dobles, pero deixaron conseguir os colexiados. E o lanzamento do propio David, que pon o 8-5, máxima ventaxa no marcador. Estamos aproveitando esas perdas que está tendo, ou esos lanzamentos parados por Darío para correr, como lle gusta ao Calvo Siria.
Lanzamento. Franco a favor do Ribeiro. Hai cambio. Sale Nicolás. Entra Nicolás tamén no extremo dereito. Pasa Jacobo a xogar de lateral dereito. Aviso de pasivo. Extremo que se vai. Perda de Jacobo, que intentou ese pase ao extremo dereito ao propio Nicolás, que acaba de entrar. Corre o Calvo Xiria. Pasos de Mario. Pasos de Mario tamén, creo que bastante claros. Necesitamos o mellor non atacar tanto en bote, circular o balón, correr, que corra. Indo contra eles, pois a mellor levamos máis as de perder. Boa defensa aí de Manu. Boa defensa de Manuel. Que é avisado polos colexiados nesa acción defensiva. Está atacando aí David. Que roba, que pena que debiu estaba pisar. pisando, sí. É o que sinala o colexiado no momento do corte de balón, que estaba en 6 metros pisando. Será outra nova perda de balón de Ribeiro. Esa blocaxe de David. Casi David aí a Pablo, que saiu por fora para lanzar. Moi atascado agora o Carlos do Ribeiro nos últimos ataques. Moi boa defensa por parte do Calvo Xiria. Hai novo aviso de pasivo. Va a sufrir ahora Carlos do Ribeiro en ataque. Ten as ideas claras. Nova parada de Darío. Magua que non recuperamos ese balón. Pero xeite que lle queda a Jacobo, que foi o do lanzamento. E outro ataque máis. Desaparece o pasivo. Volta a empezar no ataque de Carlos do Ribeiro. Nova está perda. tomando claridade, no, levan uns minutos bastante mal, un ataque con moitas perdas, costándolle moito encontrar accións claras de ataque. Bueno, o cambio é David por Charlie. Deixamos a Mario na primeira liña. Sí, daño aí un pouco de descanso a David, que tanto atacar en primeira liña, defender no defender, centro. David se vai a sudar. Hai que dosificalo. Outra vez. Carlos que non se atreveba a lanzar. Aviso de pasivo. Raza arriba dos colexiados. Falta en ataque de Manu Méndez. O ataque discrepo un pouco, non creo que estuvera ben por diante. Sube rápido Jacobo. Ben defendido por David. Nova perda. Nova parada de Darío. Estamos defendendo moi ben esos pasos ao pivote, pero a verdade que non estamos tendo sorte cos rexetes que están vindo aí nesa man. Acértanos casi todos, Outra nova parada de Darío. Hai ora gol de David. Despois de moito tempo ese gol. Un minuto sin anotar, por parte do Carlos do Ribeiro. Moitos, dis. Moitos. Estaba... A verdade que non me fixei en que minuto foi o anterior gol, pero sí que son bastante. Aparte daban esas 6 minutos e medio sin anotar la. Moito mérito da intensidade defensiva, xa que estaba provocando moitas perdas por no Carlos do Ribeiro. Saca Diego Antelo. 2 minutos claros para Ángel Ribeiro. Golpeou non na cara, pero un poquinho máis abaixo, aí no pescozo a Diego Antelo, que puido anotar a pesar do contacto. Primeira
superioridade para o Calvo Siria, inferioridade para o Ribeiro, que non saca o porteiro, decide xogar con 5. Con 5. Como digo, xogan ao balonmán tradicional, verdad? Hai aviso de pasivo agora. Ataca aí David, ahora Jacobo, busca o golpe aí de David para perder un poquinho máis de tempo. Creo que van 2 pases. Lanzamento aí de Pablo, que lle dou unha faciana a Darío, pero a pesar do golpe se encontrase ben e reanúdase o partido. Volve a David a xogar en ataque, sale Mario. Ataque para Calvo Siria para poñerse a máxima ventaxe, que sería máis 4. Boa continuidade, balón que lle chega a Carlos, pero ese lanzamento en bote que vai por riba do longueiro, igual que lle pasou anteriormente a David, pero ben xogado con ese amago de sacar o pivote de Diego. O balón que lle dá a David, e David decide si lanza. Neste caso xogou con mano, e mano doulle a Carlos nunha boa situación, pero que non pude notar. Novo ataque, inferioridade para Carlos de Ribeiro, outra vez aviso de pasivo. Para aí Jacobo. Aí Jacobo. Fai pasos que tamén non creo eu moito que foran. Tamén bastante dudosos. Superioridade con Aisun, que xa que recuperou. Moi ben Mario nesa acción. Boa continuidade. Terceiro gol para Mario Cancela. Tempo morto de Carne do Ribeiro. Tempo morto do entrenador, xa que non vimos moi contento nesta última acción. Xa que creo que quería que o mellor que cerrase o extremo para que lanzase outra vez Carlos aí cerrado, xa que está no seu lado contrario. En máxima ventaxe no marcador neste minuto 20, 44 segundos, 16. Bueno, creo que el partido se está poniendo un poquinho de... Está algo enfadado o adestrador. Estamos aquí escoitando. Non sei se se escoita no micro, pero a bronca que lle está botando Felísimo con a Carne do, os jogadores de Carne do Ribeiro. Creo que estaba algo enfadado por la acción anterior no que teñen preparado para a inferioridade, que os extremos quedaron na esquina, non deron apoio, daí a que Jacobo tuvera que xogar en bote, daí o mío estaba un pouco enfadado do que está ahora. Creo que xa recuperaron, sí, xa na anterior defensa, repliegue, xa estaban todos. A ver que prepara en ataque. E sobre todo quere romper o mellor esa dinámica mala de tema de, pois, de, como ben dicías, no minuto 12, se non me equivoco, deberon marcar o gol número 5. No minuto 11-17 meteron o gol número 5 e o número 6 meteron no 17-47. 9 minutos, un gol, pois é pouco bagaxe, ao final. Sí, máis a cantidade de pérdidas de balón que sí, estaban a sufrir. Perderon circulación de balón nos anteriores ataques, nos primeiros había unha mellor circulación, chegaba ben xogada tanto para David como para Jacobo, e perderon eso, empezaron a perder balóns e foi aproveitados por o Calvo Siria. Sí, a ver si seguimos así, se non nos trastoca moita a nosa defensa, sobre todo este tempo morto. Ao final é seguir con activos, que non baixan os brazos, ese 5-1, pois romper esa circulación do Carlos do Ribeiro. Ese xogo que insisten co pivote, nova perda de David. Pivote, perda. Está defendendo moi ben Gabriel nese segundo. Non sei canto el balón... Aí está o capitán. Que descubrimento de pivote. Xoguei moitos anos con el, e teño entrenado moitos anos con el, e teño que decir que é un bo pivote,
xoga moi ben, gana moi ben, desliza moi ben. Pero podémoslo vacilar igual, ¿no? Hombre, eso sempre. Ese é o que Eso importa. pode ser, aunque mete hoxe 15 goles, o vacilo pode ser. Sí. Vai ser asegurado. Pero moveuse como un pivote de. en serio, categoría, xogado, entrenado moito con el. E nos entrenamentos ten xogado e reconozco que xoga moi ben de pivote, desliza moi ben e sábese posicionar moi ben. Gol de David, se non me equivoco, para volver a acercar a 4 goles a Rivadavia. Sale Carlos por fora, hai ese cambio entre Diego e Mario. Boa acción de Mario, 1 contra 1. Ponemos outra vez. De Mario. Outra vez con máis 5. Boa continuidade. Gol de David, pero boa acción de Jacobo, que con ese cruce arrastrou a mano e permitiu a David, que veu moi longo do lateral dereito, a anotar. A verdad que últimamente nos últimos ataques se está anotando moi rápido Carlos do Ribeiro. Temos que poñer o mellor, cortar un pouco esas transicións. Doble pivote para Calvo Siria. Luego ese lanzamiento de Mario. Mario que se eleva 5 tanto en este encontro. Que afinou a mirilla. A verdad que van casi 24 minutos, 13 goles, estamos tendo un alto bagaxe ofensivo no que vai de primeira metade. Novo gol de Jacobo. A verdad que a defensa de Carlos do Ribeiro non está moi acertada, tampouco Ángel na portería, salvo un par de paradas, creo. Carlos do Ribeiro que leva 9 goles, 5 de David Costa e 4 de Jacobo, non son os dous únicos anotadores do Carlos do Ribeiro. Si realmente quere pelexar o partido, vai ter que pois máis xogadores aportar. Entren no marcador. Bo pase de Manu. Por Manu a pivote. No último momento Carlos perdiu o equilibrio, a posición, pero era unha boa acción de Manu nese pase a Carlos. Pasos de Manu. Da que este sí que nos puiden ver ben por culpa da barandilla que temos diante, a mítica barandilla. Que hai certas accións que non nos permiten ver moito. Que gol. Boa asistencia, primeiro gol de Ángel Ribeiro. Ángel, gran pivote que procede do Luceros. Estranoume que non saía xa de titular no Luceros. Novo debut dun juvenil en Calvo Siria, Pablo. Debuta Esteban Puñal. Que Esteban que xa habían falado de que temas de problemas físicos non daba entrado, sí que non daba entrenado. Tiña algo de pubalgia, creo que era. La verdad que primeros minutos. Un jugador que moi eléctrico, moi nervioso, pero bueno, que apunta maneiras. Esperemos que se calmara un pouco porque pola mañán estaba feito un auténtico flan. Normal, ao final é o primer partido co equipo de senior, partido que recordará para sempre. E nova mostra do traballo que se está a facer neste clube para o tema da xente. Si te dá de conta ahora mesmo só hai 2 xogadores senior no campo, Bueno, si contamos a Mario tal como de primeiro ano, senior son de primeiro ano, pero temos a Diego, a Carlos, a Mario, son xogadores moi novos. Que Gabriel sea o segundo máis veterano do que está na pista di moito, verdad? Pero bueno, falan moi ben outra vez, repito, do traballo que se está a facer nas categorías base, non só de agora, de moito atrás. Bueno, a Rivadavia que se está acercando. Bien, vamos a 13-11.
Que está aproveitando pois as rotacións que estaba vendo, os desaxustes que estaba vendo en ataque. Dos minutos clarísimos. Debemos decir que non comentamos, falando dos nervios de Esteban, se acaba de recibir un 2 minutos. Aí se sacaron 2 minutos, non nos vin, a verdad que... Agora estamos atacándose en porteiro. Sí, eso vino, pero non sabía quen fora da exclusión, mira. Bueno. Unha boa maneira de debutar. Sin duda. El golpe na faciana que recibe Diego Antelo. Ahora o mío non tanto, pero o anterior de Mario eran 2 minutos clarísimos de bastante claro, Jacobo, que os colexiados non o viron. Hai aviso de pasivo. Sale Gabriel por fora a lanzar. El lanzamento fortísimo de Gabriel Castiñeiras. Que ten un lanzamento que debe confiar, repito, seguirei no dicindo, ten que confiar moito máis nese lanzamento. Ten un lanzamento moi bo, moi forte, unha colocación impresionante. Aguanta aí arriba, a verdad que ten que aproveitarse máis desa cualidade que ten. Bo pasa ahora de Jacobo outra vez a Ángel. Ángel que volve a anotar. 14-12 no marcador, vamos a entrar nos últimos 2 minutos. Partido que se apretou un pouquiño. Aviso de pasivo. Creo que o pase de Darío que tirou no por abaixo, tirou no por o chan e os colexiados decidiron pois sinalar. Mandar aviso de pasivo, o balón que se foi afora. É o que lle está comentando o colexiado a Dubra. Un xogador excluído, volve Esteban. 7 metros provocados por Ángel. Ángel é un gran pivote, gana moi ben. E pois Jacobo ten unha calidade de pase para fijar e capaz de soltar ese balón. Sale Antonio de ter ese penalti a Jacobo, que de momento leva 100%. Que casi anota entre as pernas de Antonio e acerca un gol a Carnes do Ribeiro a falta de 1 minuto e 5 segundos. Adrián Dubra que xa ten a tarxeta verde na man, pedilo o tempo morto. Non sei se chegará a pedir. Moitas veces ten na man e non chega a pedilo, Ataca aí Esteban, que lle dá cruz a David. Esteban ben xogado, bo pase David. Din que ven de dentro, cando recibiu estaba fora, pero din que ven de dentro de 6 metros. Carlos sinalou o colexiado. Que non estaba moi atento nesa posición. No, eu sí que me fixei que cando recibiu estaba fora. Sí, a recepción é totalmente fora, pero bueno, pero claro, si ven de dentro, pues está ben, non? Que se aproveitan, consideran os colexiados. E ataque para empatar. Balón que recuperamos rápido, 3 segundos. Lanzamento fortísimo de Gabriel en el medio do campo. Parada de Ángel que estuvo apareciendo ahora nos últimos minutos, que permitiu que Carlos de Ribeiro se acercase. El final desta primeira metade con 14-13 no marcador. Últimos minutos que Rivadavia aproveitou para acercarse. Pero bueno, a verdad que o conxunto destes 30 minutos bastante, bueno, unha boa impresión, tendo en conta as baixas que temos, que hai poucos efectivos, que temos 8 9 xogadores para xogar. Sí, están xogando xogadores fora do seu sitio habitual. Sí, que unha boa imaxen, a pesar de, xe digo, deste arreón final que parece que a Rivadavia acercouse, pero era boa acción, xe digo, bons minutos do Calvo Xiria. E bueno, voltamos dentro de uns intres despois de que pase este descanso. Repito, descanso no Vila de Noia, 14-13, vitoria por 1 gol para o Calvo Xiria. Vémonos agora. Hasta despois.
Meolli. 1, 2, pi. Sí, boa tarde. Vamos a proceder ao sorteo da Cristina Rossi. Temos aí a Manu e a Óscar. Primeiro vamos a proceder ao sorteo da botella. Vamos a dar o número que tenha o agraciado ou a agraciada. Vamos a Comeu, pode ser. Manu, conseguiu o número 360. 360. Ganadora, por favor. A ver, por favor, agraciada con número 360. 360. Sacamos outro, apareció ganadora. Nada, afortunada. Veremos o número da primera. Número 307. 307. Gracias, María, no sé si le ya me le he pagado. Congo. ¿Cómo que haga vallador Congo? Ahora perdemos ganadores.
Estamos aquí de volta no inicio desta segunda metade. Primeiro ataque para o Calvo Xiria, se vai gañando pola mínima. Xoga aí Diego Antelo, Carlos que sale por fora. Boa defensa ahora do Carlos do Ribeiro, moita perna. Paro fortísimo de Gabriel. Pero penalti por defensa interior, xa que despois da defensa sobre mano Nicolás quedou dentro da área, e daí os 7 metros provocados por Gabriel. Irá David a lanzar. El gol de David, que pon 15-13. Pablo, xa que estou sustituindo, habrá que mandarlle saúdos cordiais a David Castro. Home, por suposto. Aquí o avisou que o viñara a sustituir. A verdad que pues mira, xa que non podemos estar os tres tamén, a ver, os dous vámonos turnando, non? Sí, por lo menos ímonos turnando, pero estás sempre ti. Estamos? Ti sempre estás. Home, eu non fallo, eu non. Por certo, Ai, Pablo, si queres algún día fago baixa si alguén de la Liga nos está escoitando, que se preparen, saben que dentro de 15 días nos deberían invitar a un cocido que nos prometeron, Sí, sí. Tomamos a palabra da primeira volta de que nos invitaban ao cocido. Esperemos que cumplan esa o que dixeron. Deberíamos ir a la Liga. Creo que por causa de forza maior creo que vamos a ir ver outros partidos. Sí, coincidenos, a verdad que a Final Four do Final Four femenina en Culleredo, que non nos la vamos a perder. Pero bueno, deixarémolo para outro ano. Sabemos que os de la Liga son de palabras. Bueno, o anterior o ataque do Carlos do Ribeiro acabou un gol de David, se non me equivoco, que volve a acercar a un gol a Carlos do Ribeiro. 15-14. Ataca o Calvo Xiria por mediante Diego Antelo. Aviso de pasivo agora mesmo. La que saliu moi ben defensivamente ahora o Diego Antelo aí contra o mundo. Rivadavia. Lanzamento ao pau e rexeite que lle queda a Rivadavia. O sea, blocaje de David. Por fin recuperamos un rexeite. Sí. Saca de Antelo, chega a Mario. Que polo corto. Que gol de Mario polo pau corto. De hasta 6-14 no marcador. Mario que se leva 6 goles neste encontro. Ataque o Carlos do Ribeiro por mediante David, que lle dá busque a Ángel, pero sufre o golpe franco. Ataca aí Jacobo, para David. 7 metros de Pichel por, si non me equivoco, por defensa interior. 7 metros que va a ir a lanzarlo Jacobo. A ver si acaban de pararlo Darío. Tiene un listado, un lanzamiento frouxo, pude anotar. Ahora que Darío saliulle bastante. Vuelve a poner a un gol a Rivadavia. Ataca o Calvo Xiria mediante Diego Antelo, sale Carlos por fora. Infinidad de Manu Méndez para David, que busca a Carlos. Aquí se agarró. Gran gol de Carlos. Os árbitros van a perdoar. Para que o agarrón da camisola viuse desde aquí. Ataca aí Jacobo, balón que lle chega a outro Jacobo. A piques de cortar Diego.
Está lastimado Jacobo Rodríguez. Un golpe, Un bocadillo, un bocadillo sin la perna izquierda. Hay que secar la pista después de la caída de Jacobo. Un 17-15 en el marcador. Xoga aí David con Jacobo, sale Pablo por fora. Xogar. Extremo, o longueiro de Nicolás. Receite de Pablo que tamén se vai. Está pisando o propio Pablo. Sí, din que saliu por fora para pelexar ese rexeite. A aparición de Manuel, 7 metros. Por defensa interior de Jacobo. Vai David a lanzar. Parada de Ángel. Y con ese lanzamento a parte alta, verdad que Ángel ten unha planta de Envergadura impresionante. a que non baixou os brazos. Ocupa moito. Ocupa moitos metros de portería. Defenden aí con Mario no avanzado. Para que no juegue. Buscan fly a David. Aire, otro balón, otra vez a Faciana de Darío. David que pide disculpas. Continuidade a Gol de Gabriel tamén polo corto. segundo golpe recibido na cara de Darío. Tal vez a raíz dese fly que buscou Jacobo sobre David. En a contra Gabriel. David pediu disculpas varias veces. Sí, no, soupo. O reto quedouse con él, non baixou a defensa. Nese fly a final recibe, lanzas como Volve a pedir podes. disculpas de David outra vez. 18-15 no marcador. Boa definición ahora de Ángel no pivote. Que pon o 18-16 no marcador. Ataca agora o Calvo Xiria mediante Diego Antelo aí con Mario. Volve a salir Carlos por fora. Unidade de balón que lle chega a Carlos. Un salto de Carlos. Bien aí Carlos, pero gran pase de mano aí a... Unha xoada moi boa, moi bo pase de mano, boa definición de Carlos. Sobre todo un Carlos que repetimos está xogando no outro extremo. Un jugador diestro que está xogando no extremo dereito pues é máis complicado para a hora de lanzar. Rouba Mario pero cae no pé. Que magua. que lle dera o de Rivadavia. No pé a Mario, que a Mario susto no pé, pues está. Pero boa defensa intensa de Calvo Xiria, defensa visto aí el de Mario. pasivo. Volve otra vez a circular o balón. Creo que le queda solo un pase, tiene que Sí, lanzar. avisa de un pase, hay que lanzar. Lanzará Jacobo. Blocaxe de David, rexeite que lle queda a Rivadavia. Tens que ten que lanzar. Mirou para os colexiados como para acabar o pasivo, pero non, porque foi O blocaxe. rexeite non é. Foi blocaxe, non é unha parada ou un rexeite dun pau. Non reinicia a xogada. Entón estivo forzado, Darío que tamén estivo atento. Vivo partido de Darío para xogar de titular, está prácticamente todo o partido está dando unha boa imaxe.
Acá Manu Méndez, cruce para Mario, que vai a lanzar, balón ao Longueiro. Corre Rivadavia, vai Pablo. E anota Pablo para poñer o 19-17. Apenas o lanzamento de Mario ao Longueiro despois dese cruce. E aproveitou no Rivadavia o Rexeti para sair correndo rápidamente. Aí Pablo, que chegou só, e volver a acercar a 2 goles a Rivadavia. Desdobra Carlos Varela. Aí se cruce con Diego Manu, ataca Mario, sale Gabriel por fora, que atrás está Villao, consigue ese gol en 2 minutos. A pesar de ese contacto fue capaz de sacar ese lanzamento e anotar, poñer o 20-17 e a maiores sacar esa exclusión do defensor de Rivadavia, que atacará en inferioridade. 5-6, xa que non retira o seu guardameta. Calvo Xiria que dá un poasiño máis arriba en defensa, están todos casi fora de 9 metros. Saen os extremos que desdobran. Devolven ao seu lugar, ataca Jacobo. Golpe franco de Manu Méndez. Uns segundillos que lle ganan o tempo da exclusión Rivadavia. Agora hai Basiso de pasivo. Pasa Jacobo entre 1 e 2, lanzamento fora. Pedía algo máis o xogador, pero consideran que tiña o brazo libre. Primeiro ataque en superioridade, desta superioridade na segunda metade do Calvo Xiria. Balón que chega a Gabriel, que non puido lanzar, xa que non tiña boa posición. Boa continuidade de Manu, penetración queixase dun contacto no brazo. Pero os colexiados, claro, como mandaron entrar as asistencias, unha norma, se non hai exclusión e salen as asistencias, ten que salir 3 ataques. Manu que protestaba porque primeiro por a acción de agarrarlle o brazo e outra porque non dixo nada de pedir necesidade de asistencias, pero bueno, puido anotar. Poñer o 21-17, novo ataque en inferioridade de Carlos do Ribeiro. Xoga Jacobo, que se vai de 2 defensores, pero chegou a axuda de Pichel. Ataca, chega balón a David, que sufre a falta. Xoga agora Jacobo, fai esa finta sobre Esteban, golpe franco, ganan un segundiños máis. Xa recuperan a exclusión Rivadavia, balón que chega Jacobo, bo pase a Ángel, que lle costa recibir, desbala o balón, deixan continuar os colexiados, ataca Esteban. Ai, que pena paro de Esteban, porque vense, todo o mundo estaba esperando ese gol de Esteban. E boa parada de Darío, importante parada de Darío. Despois dese cruce de Jacobo para Nicolás, gran parada de Darío. Está facendo un partido moi completo. Un partido moi interesante de Darío, Estamos usando o nivel dos nosos souvenirs, Pablo, da nosa canteira. Da calidad que hai nas categorías, vas. E novo gol de Mario en esa acción entre 1 e 2. Anotou polo pau corto
volve a escaparse un poquinho máis no marcador, quere parar. De Félix Mojón. Quere parar Ten que parar esa inercia que está tendo ahora tanto o Calvo Siria cara arriba como o Rivadavia hacia abaixo. Leva varios minutos tamén sen anotar. Calvo Siria está correndo, Darío está parando. En cambio, Rivadavia está costando atacar. En defensa, pois a verdade que non está estando acertado. Ángel, que foi o que propiciou que se acercar no marcador, agora non está tendo acerto, e que se vai escapando no marcador. Se for escapando no marcador hasta este 22-17. Volvemos un pouco a como estaba tamén no minuto 15 Sí, máis ou menos. Aparte, unha cosa parecida, non? Siria que se vai adiante porque o Carlos Ribeiro non atopa claridade no ataque. Volvemos un pouco á mesma situación que a primeira parte. Tamén estáse notando un pouquiño tamén o tema de que falamos do físico. Tanto Jacobo como David están levando o peso minutos, levan o peso. Al final, tanto atacando como defendendo, ese pouco a pouco vai físicamente pois pesando. O mellor non estás tan fresco para esas fintas, para esos lanzamentos, cometes máis erros como se están vendo nos últimos ataques, e daquela pois o Calvo Siria está aproveitando. É unha situación, como ben dis, de similar a da primeira metade, pero tamén soupemos que na primeira metade tamén se foron acercando. Sí, foron daquela non podemos relaxarnos moito, que queda aínda moito tempo. Este disparo de Nicolás, que entra. Chegou a tocar a Darío, pero acabou entrando. Magua. Ataque agora para o Calvo Siria, que xoga con Esteban neste lateral esquerdo. Diego Antelo. Ora é Gabriel, o máis veterano, non? Sí. Non sei, bueno, que o máis veterano da casa, non sei comparalo con Charlie, pero bueno, hai pasos ahora de Mario. Ataca Carlos do Ribeiro, bo pase sobre Ángel, que anota. Non poden anotar tan rápido, tenes que costar un poquinho máis. Pois o máis veterano son Carlos, o sea, Charlie e Gabriel con 24 anos cada un. 24. Con 24 anillos. Non pintamos nada. Pero bueno, entra o vello que é Manu Méndez, entra o patrón. Temos que evitar esos goles tan rápidos de Rivadavia. Anotou na primeira parte, pasou o mesmo, anotaron en rápidas transicións. Temos que facer un bo repliegue. Que gol de... Gran gol ahora de Mario. 2 minutos. ¿No? Sí. Sí, 2 minutos a Mario. Sí, no, claro, pasou polo medio. Pasou polo medio, non deixou de recibir. A verdade que temos que ser un pouco máis listos. Non máis sí. pillos, máis listos. No, en este caso non hai que ser pillo, foi o mellor casi o xogador que foi a sacar. Aunque estaba na línea de pase, temos que ser un pouco máis inteligentes nesas opcións, ¿vale? Xa que foron 2 minutos. Estamos nun momento con marcador favorable, non hai que forzar tampouco esa situación. Bueno, extremo. Que chega Jacobo. Con o 23-20. Calvo Siria sí que retira a Darío para xogar a inferioridade. Con calma, debemos deixar pasar os segundos desta inferioridade. Gabriel que desdobla. Cruce de David sobre de Diego. Gabriel que volve ao seu sitio. Golpe franco. Xa se fixo o cambio, Darío xa volve a portería. Aviso de pasivo agora mesmo. Lanzamento de mano e parada de Ángel. Non era unha mala opción, xa que estábamos en aviso de pasivo, quedáronse atrás, pero hubo boa parada de Ángel. Balón para Rivadavia para acercarse a 2. Casi rouba David.
Estuvo rápido Jacobo para tirarse por el balón. Que venga en la posición Ángel. La verdad que, a pesar de estar desequilibrado, fue capaz de recibir, a lanzar como pudo, a 7 metros por bocado, que vai Jacobo de novo. El gol de Jacobo outra vez. Por algo é o máximo goleador. Por todo o que xenera, pero tamén por 7 metros, por os lanzamentos, por as accións. Aquel xa era un xogador moi importante. 8 goles Jacobo e 8 goles Mario Cancel, A ver quen se leva o Pichichi o día de hoxe. Bueno, xa recuperamos a igualdade no terreo de xogo. Ataca David. Desdobrou Carlos Varela ao lado contrario. Agora verá que Carlos do Ribeiro se atopa máis cómodo en defensa. O Calvo Siria está encontrando tamén dificultades. Va arriba los colegiados. El balón. Boa defensa aí de Rivadavia sobre Carlos. Aviso pasivo. Non sei cantos pases van, a verdade. Vai David a lanzar. Ese balón que ao final acaba Mazo de Ribeiro. Blocaxe creo que de Ángel. Subiu. Sí, foi de Ángel, que medio no peito, casi na cara. Pensei que subiera na Josiana, pero no. Ataque ahora para Rivadavia para poñerse aún, que está pasando na primeira metade. Estamos exactamente igual que na primeira metade. Manda a xogada Nicolás, sale Ángel por fora. Xogarán ese 2-2, Jacobo máis Ángel. Boa xogada de David. David Costa. Un gran bloqueo de Ángel que non permitiu a chegada da axuda, creo que de David. Nada, pasamos de un +5, de un 22 a 17. Con poucas ideas en ataque, non estamos atopando opcións de ataque claras ni lanzamentos. De verdade que sobre ese puntiño de intensidade defensiva que provoca esa. El balón a Charlie, que para Ángel, pero son 7 metros de Ángel Ribeiro. Creo, sí. Que o recoñece, non pudo apartarse, contacto. Gabriel a lanzar. Gabriel. Que anota Gabriel. Lanzamento infalible, abaixo a dereita do porteiro. Por favor, eso non hai. Sabía todo o mundo aí, non se discute. Gol de Gabriel que pon o 24-22. Vamos a entrar nos últimos 10 minutos do partido. Vamos, tocará sufrir, Sí. Ten toda a pinta de que sí. Ese tiro de Jacobo. Vamos rexeite para Rivadavia. Parada desta vez de Darío. Rexeite que lle dou a Pablo. Importante parada de Darío, dada a situación. Pero creo que solo tuvimos un reset favorable en todo o partido. Que no día de hoxe non estamos tendo ninguna fortuna nesas accións. Agora por sorte non pude aproveitar ese rexeite de Rivadavia. Xoga Manu Méndez, balón que chega a Diego Antelo. Balón a Carlos, que ven Carlos. Charlie, como se revolveu. Que ven Carlos. Como se retorciu Charlie aí, a pesar das dificultades. La verdad que dándolle aí o balón, si está ben posicionado, é moi difícil de defender. No é un xogador grande con envergadura que se revolve rápido, é difícil de. Si o defensor neste caso que era Ángel non ten unha axuda cercana, vai é complicado. Ten todas as de perder. Volvemos con máis 3. Se dan algo de tranquilidade. 9 minutos para o remate do encontro. O
balón para Carne do Ribeiro. Un pouquiño de aire que dou estos dous goles para poñernos outra vez o máis 3. Saca Jacobo, Nico que lle dá o cruce. Saca David. Jacobo extremo. Bo pase de Jacobo, el gran gol de outro Jacobo. Polo pau corto. Bo gol de Jacobo Soto. 25-23. Mira que Jacobo Rodríguez é un grandísimo xogador, a pesar de, bueno, é máximo goleador, pero bueno, xa en 6 do Nadal demostrou toda a calidade que ten, en Cañiza tamén, e agora en Ribadavia está facendo un gran ano, a verdade. Esa xogada de Diego Antelo que remata en gol para poñer outra vez o máis 3 no marcador. Necesitamos unha defensa, unha recuperación, unha parada de Darío, pero unha acción que non acabe en gol. Fly que intenta aquí con pero Jacobo. Foi bastante ben visto por Manu. ¡Qué golpazo recibe Mario Cancela! De David Costa, sube un empurrón. Golpazo recibe Mario Cancela que creo que merece 2 minutos. 2 minutos para David. Pararon os colexiados por si consideraban que o mellor era moi forte. Ahora que iba moi rápido Mario. Chico, non é con un porrón cos brazos, é máis ben co corpo. Sí, é un golpe así co corpo. Pero claro, como xa iba moi adiantado, a verdad que a caída... A posición era totalmente de Mario. Desequilibra por completo, eleva un... Parece que non é nada, sigue xogando, pero bueno, a verdad que dende arriba parecía que se nos iba a desmontar aquí. Ao final xa o superara. A inferioridade para o Ribadavia, que neste caso sí que retira a Ángel. Xogan sin porteiro. Sale Mario ao extremo dereito, que seguramente desdobre xa que é pivote. Como así é, sale por fora, desdobra ao lado contrario. Xoga con Jacobo, que lle dá un bo pase. Tal cual comentabas, Pablo, ¿no? Xa antes fixo esa xogada con Ángel, agora fixo con Mario. Estaba claro, ese 2-2 ten esa capacidade de fixación Jacobo. As defensas están pendientes, pois ese lanzamento en proximidade, xa que non é moito de lanzar desde fora, si que é máis en proximidade, pero xogou ese 2-2. E gol do capitán agora. Gol de Manu. Esta vez máis 3, minuto 23-50, segunda metade. Volve a xogar agora sin porteiro. Porteiro, séntase Ángel Taboas. Seguramente repitan a acción. E volvemos a ter aquí a Mario Fernández no extremo, que decías antes, circular. Agora vai xogar 2-2 con Ángel. No. Sale Mario. Quedará doble. Va un boa parada de Darío. Pero vai chegar Ángel, creo. Darío que intentou sorprender a portería vacía. É que foi culpa máis da xente que lle estuvo dicindo de... Estuvo dicindo, quedou así pensando se tirar, se non tirar. Pero a verdad que Ribadavia no momento do lanzamento de Jacobo fora xa un xogador ao cambio. E Ángel entrou con claridade. Recupera. A piques de recuperar Mario. Boa defensa en todo o partido nese 5 onde Mario Cancela. Vamos, outra boa parada de Darío. Está facendo un partido moi completo, noso porteiro. A verdad que, non está vai tendo paradas importantes, sobre todo en accións.
Oye, para pisando porque que desliza por dentro Ángel, corre Calvo Siria. Xoga Diego Antelo, balón a David. Diego, que boa falla finta, que boa de Diego Antelo. Que boa esa finta de pase cara a Gabriel, o extremo que saliu totalmente da súa posición. Último tempo morto que gasta tempo morto de Félix para Carne do Ribeiro. Gasta Rivadavia. Dubra creo que non pediu ningún tempo morto. Falamos do último da primeira metade. Sí, ao final non chegou a pedir por culpa da acción que hubo un lanzamento rápido ou algo así pasou. Sí, unha perda de balón, xa rápidamente recuperou e de momento nesta segunda metade tampouco pediu ningún. Rivadavia xa gastou os 3, quere cortar, ve que é un momento complicado, son máis 4. Con máis 4, falta de 4 pouco máis de 4 minutos. Un adestrador quere dar esas últimas indicacións para poder pois outra vez acercarse como fixeron anteriormente a un gol. Temos animación incondicional, partido tras partido, femenino, masculino, de Jesús España. Que home máis grande, que tanto fai, porque ao final ese ánimo que ao mellor faiche falta en algún momento, que sempre necesitas, e aí está él. A verdad que, por certo, Pablo, merece o todo. Unha pregunta, podrá ir a Final Four feminina Culleredo? Será compatible ca súa outra afición? O mellor pide asuntos propios. Terá que pedirlle asuntos propios. Bueno, por sorte, a Final Four é cerca. Preto en Culleredo, igual pode compaxinar. Se os horarios son benévolos, pois pode. Solo faltaría que lle coincidira. Se lle coincide non pode ir, seguro que se home o vai a sufrir, Mista sobre o capitán, manda narices, Desde logo, veno cansado, diría como cambiou o balonmán para que teña que fazer mixta a Manu Méndez, de verdad. Gol do Calvo Siria, que se pon 29-24. Partido casi sentenciado, a pesar ten que pasar algo moi raro, a falta de pouco máis de 3 minutos. Show con 7, arrisca Rivadavia. Recuperación de Diego. Balón que chega. Vaya, fora. Sí, saliu fora. Recuperación de Diego. Riscou Rivadavia xogando con 7. Ataque, creo que para conseguir a máxima ventaja. Creo que non chegamos a 6 goles. No, creo que a máxima ventaja estaba en máis 5. Volvemos a ter balón para... Sigue esa misa sobre o capitán. Sí. Vai Gabriel no extremo. O extremo que disparo ten Gabriel, a máis que como salta, como aguanta. É que, xa digo, ten que confiar máis, ten que aproveitar máis as cualidades. Pode fallar, non? Porque al final ten que ser un xogador non falla que non tira. Ten que ser un xogador moi importante. Bo pase David a Ángel, que anota neste segundo ataque xogando 7-6. Sí que hai que han de anotar. 2 minutos 30-25, creo que está o partido xa máis que... Ahora tamén mixta sobre Mario Cancela por parte de Jacobo. Temos que xogar lento, non sei se Dubra mellor vai pedir tempo morto para indicar como xogar esas dobles mixtas. Sí, vai, tempo morto. Tempo morto que pide Adrián Dubra, o primeiro, é o único que vai a pedir. A ver, non creo que o partido non peligra, pero sí que mellor quere pois entrenar, ao final isto vai servir para esas dobles mixtas. Como está sendo ahora sobre Mario e sobre Manu. Situacións de partido diferentes. Non sei se o mellor decide pois quitar a Carlos para non xogar con pivote, a xogar con 4 por fora.
Veremos a ver que tamén os extremos nesta ocasión tamén teñen que apoiar porque son mistas sobre dos laterales que están quedando no sitio, teñen que facer máis apoio. Veremos que ten planeado Dubra. O que plantexou Dubra para este ataque con a doble mixta, aviso de pasivo. Sale Gabriel por fora que intenta penetrar, sufre o golpe franco. Aviso de pasivo dos colexiados. Sale Gabriel por fora para lanzar. Saenlle. Hubo choque cabeza con cabeza. Sí, le van un golpe os dous. Gabriel que senta. Gabriel paso de todo. Sí, a ver, está sangrando, debe abrir aí unha ceja ou algo, está sí, sangrando. Na frente, sí, un pouco máis arriba da ceja, parece. Vai David, que busca a Carlos. Aviso de pasivo. Jacobo, le dá o balón a David. Extremo que recupera. Non é capaz de recibir Pablo, de final ese balón. Segundos. Último minuto. Bueno, a ver si podemos ver un gol de Esteban. Estaría ben para pechar esta magnífica jornada. Eu buscaría unha xogada para ese lanzamento. O pasa que como estaba esa mixta sobre el lateral izquierdo, ahí va. Ahí Esteban, ahí, bueno, por lo menos provoca 7 metros. Sí, manda a tirar a Esteban. Hay cambio en la portería, va a entrar Manuel en vez de Ángel. ¿Cómo estará Esteban ahora mismo? Atadora. Creo que lle poden dar o bote entero de resina que lle cae o balón dos nervios. Sudan as mans, aí vai Esteban. ¡Opa! Que mago o balón, opa! Pues era bom lanzamento, xa que enganara a Manuel. Enganara ao portero, que mágoa. Xa notará ese primeiro gol. Mágoa. De seguro, xa que vai ter máis oportunidades. Que golazo de David. Señor. Final do encontro co resultado 30-26. Dous novos puntos para Calvo Siria despois desas dúas derrotas que servirán para coller confianza para o dificilísimo encontro da vindeira jornada xa dentro de 15 días contra fronte o líder. Temos parón de Semana Santa. Pero sí, vai ter un pouco máis de moral para afrontar ese partido tan complicado na pista do Arena, do líder. Do líder non sei como quedou Lalín. O Arce que ganou. La cara mellor xa e depende do resultado de Lalín. Lalín pode que xogue máis. Pero bueno, o caso é gran vitoria dun partido que con moita xoga mañán con Reconquista. Nun partido que tiñamos moitos inconvenientes, moitas baixas. A verdad que fomos capaces de solventar con moitos cambios, con moitas rotacións, con xogadores fora de sitio, pero bueno, 2 puntos, gran imaxe sobre todo. Sí, sobre todo unha gran imaxe, pero que deis para xogar prácticamente con 9 xogadores. Bueno, creo que é unha imaxe. Ahora temos 15 días para afrontar con moral despois desta victoria, recuperar xogadores tocados, xogadores lesionados, prepararse para visitar o Balonmán Lalín, a un dos grandísimos favoritos desta desexarlle tamén todas as sortes a Rivadavia
no que queda de Liga, nesa situación que está así complicada, con Galdar aí tan cerca, que é que marca o posto de descenso. É un gran equipo que xoga moi ben e deixamos toda a sorte, esperemos que o ano que ven siga en na primeira nacional. É un equipo que además que lle teño moito aprecio, non sei por qué, gustame moito esa mezcla que ten de veteranía, xogadores con tanta garra. Xa digo, como vimos hoxe, a pesar das baixas, unha continuidade con Jacobo, con David, xogadores con Ángel no banquillo, pero de moitísima calidade. Así que, bueno, despedímonos con estes 2 puntos. Volvemos á senda da victoria despois de 2 derrotas. Vémonos dentro de 3 semanas. 3 semanas. Aquí no casar con estes e coas rapazas a Final Four de Culleredo. Que vamos a estar a tope seguramente. Estaremos animando eso no vamos a fallar. Moitas gracias por estar aí. Vémonos, xa digo, dentro de 3 semanas. Un placer, Edil. Igualmente, Pablo, como sempre a vosa disposición. Bueno, placer. Un saúdo de novo a David, que espero que no meu sitio, vale? No próximo exactamente, estaría ben que pudieras unha máis a miña para estar eu con David, de paternidade. Non, desas non. O dito, un placer, vémonos dentro de 3 semanas. Adiós. Gracias.